faime gracia po este que solta a claqueta. Ya, suelto. Bueno, Que tal? Boa tarde, pasa Ana nada. Blanco, que tal? Como estás? muy bien. Sí, comí muy bien, hay que decirlo. Eu tamén Sí. comín ben hoxe. Comiches ben? Sí, Así comín. me gusta. Bueno, penso que comemos ben. Comemos as túas xuntas. Comemos xuntas, Esta sí. conversación non ten sentido, pero non pasa nada. Non, moito non, pero No, bueno. Pero é o que hai. Pero ben, non? Sí, sí. Que sempre digo o mesmo de que me apetecen os capítulos porque realmente apetecen os capítulos. Pois non me vou repetir eu máis, o sea, xa dixo ela. Total. Bueno, pois nada, hoxe tivemos así un día un pouco vendavalesco en Vigo, unha cousa un pouco tola, Sí, pero verdad. bueno, esperemos que non empece a chover, empece a rebotar a choiva no tellado e teñamos problemas de audio. Se non queda audio ambiente, xa está. É así. Bueno, Punto. entón que rompemos cuarta parede, sí? Rompemos. Veña. Pois aquí comeza Di Macbeth. Moi ben, pois estamos como sempre en Sala Ártica, en Avenida Beiramar 113 de Vigo, xa sabedes onde tedes que vir. Sempre. Hmm. Todos os fines de semana teñen programación. De feito, a quen temos hoxe nos aquí connosco? Pois hoxe nos temos aquí connosco, eu penso que a compañía galega por antonomasia, porque levan 35 anos axitando conciencias, levando o teatro galego a unhas cumes maravillosas dentro e fora de Galicia. Total. O seu compromiso social e a súa paixón polo teatro leváronos pois a estar sempre en primeira liña de acción e de innovación no seu teatro, non? Bueno, iso podémolo ver, por exemplo, coas ultranoites da Sala NASA, non? Sí. Que as fixeran ali, que, bueno, que foron casa para grandes proxectos e tamén para xente que comezaba a dar pasiños na profesión. Sí, é para toda a Compostela, que sentiu moito que desaparecera, pero eles non se detiveron ali, seguiron cunha produción teatral brillante que fíxolles merecedores de un montón de premios e grandes recoñecementos como o Premio Nacional de Teatro que levaron en 2014. Sí, Eroski Paraíso, Curro España, As Fillas Bravas... Citizen, Nevermore, Helen Keller, A Muller Maravilla, bueno, que anda máis, non? Pois, salve Patricia de Lorenzo, filla brava da escena. Salve Xesús Ron, navegante submarino. Salve chévere a Ultra Compañía. Salve. Salve! Moitas grazas. Benvidos, que tal? Como estades? Moi ben. Bueno, Ben, aquí temos aquí. temos hoxe a Patricia Lorenzo e a Xesús Ron, pero creo que falta unha persoa máis, non? Que é Miguel de Lira. Sí, falta Miguel de Lira. Sí, Miguel, que realmente é un dos fundadores da compañía, xa hai máis de 35 anos. Hai máis de 35 anos, Algún non? máis. Sí, digamos que os tres conformamos o núcleo de Chévere, pero bueno, sí. Chévere ao final é tamén un grupo de máis xente que colabora en distintos espectáculos e distintos proxectos. Pero bueno, Bueno, pero temos dous de tres, Claro, está xa genial. Casi o pleno. Genial, genial. Caso. Bueno, pois o primeiro que facemos sempre a toda a xente que ven é facerlle pasar o trago de dicir Macbeth, por iso da superstición de que dá mala sorte, pois nos lanzamos o reto. Claro. Se queres dicir Macbeth Macbeth. 3 veces. 3 veces. Macbeth, Macbeth, Macbeth. Estupendo. Macbeth. Moi ben. Non é fácil, Non, moi Trabalínguas. fácil. Vale, cal é o vosso personaxe favorito de Macbeth? Buf, viñámoslo comentando, a mal lado ides con isto, eu non sei, lín esa peza hai mogollón de anos, cando empecé a facer teatro, ou se cadra porque me puxeron como unha lectura destas do instituto, pero, non sei, vamos lembrar a Lady Macbeth, non sei, por dicir algo, pero pouca relación teño na actualidade cos clásicos. Me parece ben. Creo que va gañando Lady Macbeth, sempre dicimos, pero actualizamos o ranking e vai gañando Lady Sí, Macbeth. sí, estamos facendo unha porra. Ao final da temporada xa anunciaremos o resultado. Si eu botei a Macbeth porque ia quedar sen un Porque non, voto. porque non tiña votos, non tiña, non. Eu voto por Macbeth. Votos por Non Macbeth. coñezo moito máis tampouco dos outros personaxes, pero... Por exemplo, nesto que falábamos así un pouco fora de, bueno, dos clásicos, non clásicos e tal, se tivesedes polo que fose que facer unha revisión de Macbeth para unha montaxe, cal credes que sería así o punto que lle poderíades dar? Non sei, aí a Xesús que é a cabeza pensante. O sea, non coñezo a obra como para poder dicilo. A única aproximación que fixemos, creo que foi nun sketch dunha outra noite, e usamos Macbeth para contar a situación pola que pasaban as mareas cando estaban en ese proceso de descomposición e desaparición, e fixéramos misturando unha pitonisa que era suiza
en Lugo, con o líder do que eran as mareas a nivel autonómico, Sí. digamos, que iba como a consultarlle cal podería ser o seu futuro. Ah. O sea que, bueno, podría ser ese a mellor. Sí, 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 sí. Bueno, xa dixechedes que non tiñades moita relación con Macbeth e que non coñecíades moita historia, pero quizáis unha reviravolta que se lle poda dar, ademais da que xa comentachedes, tedes algunha idea ou pasamos palabra? Un xiro dramático. Un xiro así. dramático que se lle podía meter. Podía ser un xiro dramático. Eu, vamos, teño como que vin varias veces esta escena tan dramática co sangue nas mans, igual eso habería que revisalo, non? Sí. E buscar, non sei, Sí, outro sí. significado dese sangue ou algo, pero vamos, non me atrevo a dicir máis nada, non? Bueno, pois nada, vamos comenzar xa con vos. E sempre preguntamos, unha das primeiras preguntas que facemos é o porqué do nome da compañía, por que vos chamades Chévere? Bueno, ten unha explicación concreta e Concretísima, concisa, sí. Okay. que ahora témola clara, porque despois de facer ese libro un pouco que foi como unha autoentrevista que nos fixemos, entón para nós mesmos tamén serviu para aclarar e fixar certa información como esa, e nada, surde de unha... O sea, nin Patricia nin eu estábamos en Chévere, dos momentos iniciais de Chévere. Chévere naceu en Santiago de Compostela no ámbito da Escola de Artes e Oficios, das antigas escolas de Artes e Oficios. Agora é unha escola de arte e deseño que xa ten un nome, Sí. que hai en Santiago, que está na zona bella. Realmente empezou por impulso de un grupo de persoas que estaban ali estudando, traballando, e empezou con un taller de teatro que daba John Isham, que é un dos fundadores de Chévere, e Miguel de Lira, non? Imaginádevos que John apenas falaba nin castelán nin galego e que Miguel non falaba en absoluto inglés, pero entre os dous conseguiron armar e artellar unha obriña ali a primeira obra de Chévere naquel ámbito, e a obra funcionou tan ben unha vez que se estreou que empezaron a surdirlle como, bueno, xente interesada en, oye, queremos traela para aquí. Claro, non tiña estrutura de ningún tipo, e de repente entrara, creo que unha diputación, como querendo, bueno, contratala para ofrecela. E entón tiñan que montar unha empresa e decidir un nome, ¿no? Porque non tiña nin nome aquel. Sí. Xa. A idea de John Isham, que era un pouco a alma fundadora daquel grupo, e a alma que estaba dirixindo un pouco aquel grupo, propuso chamarlle Teatro Amarelo en inglés, ou en galego, Teatro Amarelo, Sí. e todos lles gustou mal, de maneira que Miguel respondeu e reaccionou a esa proposta dicindo, que chévere. Entón, o John apuntou como Chévere outra proposta de nome, cando Miguel non tivo ninguna intención, sino que foi unha expresión, pero ele apuntou e someteu unha votación entre o grupo de persoas que estaban ali e gañou Chévere. Era unha palabra naquel momento moi de moda, porque era un momento en que aquí empezábamos a ver os culebróns venezolanos, sí, ¿no? é verdad. E aparte, bueno, aparte de que tanta emigración galega que houve alá, sempre foi unha palabra coñecida e recoñecida aquí, ¿no? Sí, certo. Pero naquel momento tiña moita presencia. Que guai. Que ben, que ben. Cando e como foi a vosa primeira vez co teatro? Individual, de cada un de vos. Ti que empezaches antes. Antes porque son maior. Claro. Pois non sei, como tantísima xente que logo se dedica un ao teatro, pois foi no colexio. Ok. Eu empecé facendo precisamente papéis femeninos, porque iba a un colexio de curas ou de homes, e pois era rubio e pois me tocaba facer os papeles femeninos. Sabía eu. Bueno, eu empecé no instituto tamén, sí, con un espectáculo, había un grupo de teatro no instituto, fun ver unha función e dixen, eu quero facer eso, e metín malí e fixemos así un xuntar sketches e pequenos números e cancións e tal, e así foi. Eu con 8 anos, Eu tería 16 xa. Xusto por aí de que eu quero facer isto, iba a miña pregunta que é que cal foi o momento no que soubestes, vale, por aquí quero ir eu, quero dedicarme ao teatro. Cal foi o momento de dicir, vale? Eu non o teño claro nin hoxe en ¿No? día. Ainda estou como na espera de seguro que vou acabar facendo outra cousa. Bueno, eu non sei, recordo que no momento quero participar neso, non? Pero despois un pouco máis serio, digamos, ou tal,
Sí que lembro cando iba ao teatro, eu son da Coruña, e empezábamos a ir á sala Luis Seoane, que había ali, e ademais lembro que nun día non nos alcanzaban os cartos a miña amiga máis a min para a entrada, e deixáronnos entrar, igualmente, porque viron estas dúas rapazas que veñen aquí todas interesadas, e vendo aqueles espectáculos, e xa con iluminación, estando nun teatro, pois foi algo que realmente me encandilou, non? E que aquelo pasara aquel día para aqueles que estábamos ali. O día seguinte era distinta, non? Porque era outro día diferente e tal. E bueno, e despois, pois eso foi, creo que o momento en que sí que me gustou. Aquelas primeiras veces que empezaba a ir ao teatro, no Rosalía de Castro, vía espectáculos así, pois foi o que me encandilou a Chebre, vino no Rosalía de Castro. E bueno, Eu tamén comparto esa memoria da sala Luis Seoane, porque eu, de adolescente, vivía na Coruña. Bueno, marchei aos 16 anos e iba tamén, a mellor cadramos. Cadramos ali, que non se sabemos. Íbamos ver moito clásico, que era o que votaban. Claro, sí, Claro. Edipo, o non sei que, recordo claramente. Eu recordo grupos de aqueles que eles chamaban grupos de teatro independente, porque eu falo do ano 82, 83, por esa, ou antes, 81. Claro. Grupos vascos, recordo, que viñan por Coruña daquelas. Que guai. Unha riqueza. E para vos, que é o teatro? Cal é o papel que cumpre para vos nas vosas vidas ou pensades que cumpre a nivel social? Empezo eu, vou romper agora. Bueno, para min o teatro hoxe en día é o oficio que aprendín, non? Empecé a traballar con 19 anos, teño 53, pois bueno, aprendendo este oficio tamén aprendín moitas cousas que están dentro deste oficio, non? É algo positivo que ten. E despois, pois, xa forma parte, está confundido ca miña vida persoal e o teatro que facemos, porque tamén é a nosa maneira de relacionarnos na sociedade ou da aportación que ti faz ou que nós facemos á sociedade, non? É unha maneira de estar en sociedade para min xa. O teatro, traballar no teatro dentro de Chebre, non? Se cadra se fixera outro teatro ou con outra xente ou porque me chamaran para facer teatro sería unha sensación diferente, pero é tal a vinculación entre o persoal e o profesional que está, que na miña vida todo forma parte do mesmo. Pois, non sei, eu non teño unha visión, a nivel persoal non teño ninguna tipo de relación vocacional, nin especificamente un interés polo teatro. Para min é convertiuse no medio de expresión ao que eu cheguei e que me facilita, pois, non sei, expresar certas cousas, encontrarme con xente, podería ter sido calquera outra soporte ou linguaxe, acabou sendo o teatro. Pero a nivel social sí que me parece que é unha arte que é moi potente e, bueno, a evidencia está aí, que leva tantos anos, tantos séculos e tantos perdurando, non? E que ten esa potencia da presencia, de compartir un espazo, e de que todo pode suceder aí, e de que contra o que se convertiu como nunha especie de presuicio, no? Cando se di é moi teatral, no? Como algo negativo, porque é mentira, no? Esa asimilación do teatro con mentira, con engano, e cando o teatro é exactamente todo o contrario, polo menos desde como eu o vexo, non? É o único sitio, a única arte onde non é posible a mentira, porque todo o que está pasando diante de ti pasa de verdade. Creo que non hai ningunha outra arte que se faga en presencia, ou que a única maneira de facelas esa en presencia de outra persoa. E conectando co traballo de Chebre, creo que eso implicou ao final entender o teatro como dar un testemunho. É dicir, ti faz teatro porque hai alguén diante de ti, que é moi parecido ao que significa testemuñar algo. Ti non testemuñas para ti só, na túa casa ou nun estudio de grabación pechado. Necesitas que sea en presencia de outra persoa. E creo que ese acto ese feito de ser en presencia de outra persoa, creo que é a clave social do teatro, a forza que ten e a potencia que sigue tendo. Cales son os vosos obxectivos como compañía, como Chebre?
Nos xa non temos moitos. Cumpliron todo. Chévere, quen sabe, se cadra está xa enfiando a súa última etapa, non? Pero... Esperemos que non. Bueno, o obxectivo será, pois, a última etapa, dicir, que sei, a seguinte década ou algo máis, pois seguir traballando tendo a liberdade que temos e máis, non? Refírome eu creo, a min, por exemplo, gustaríame que todo arredor acollese mellor o traballo que facemos, non? Que poidamos amosar os espectáculos a máis público, porque isto é como sentir que está sempre batendo contra unha barreira, non? Faz un traballo, onde o ensino, o público quere vir e xa pasou o día, non hai onde estar, non tal, non? E despois, bueno, tamén seguir con outros proxectos que non son exactamente escénicos de facer nun escenario, sino que teñen que ver con esta transformación social, desde o teatro tamén, non? Pero noutros ámbitos e noutro tipo de actividades a imaginar, non? No futuro. Eu creo que chega unha idade, non? Un momento así da vida en que os obxectivos desaparecen e o único que quedan son desexos. Claro. E nós temos algúns desexos incumplidos, non? Un deles, eu creo que debería haber un momento en que cando levas tanto tempo, cando tes tanto pasado, en que non debería ser tan imprescindible xirar, circular, non? Eu creo que nos tocaría facer un tipo de traballo máis asentado, máis estable, menos nómada, máis tal, é dicir, ter un espazo donde ao mellor poder, xa que chegamos ata aquí, poder facer cousas que normalmente non se fan, que traballar ligado, bueno, non fixémola de outra maneira, traballar ligado a un espazo, a un lugar, onde ti podes estar ali. Creo que é donde nós, ou un grupo como Chévere, sería realmente útil. Nós xirando, matándonos polas estradas, montando e desmontando polos teatros e tal, xa non estamos aportando demasiadas cousas, non? E se realmente se quixera aproveitar o que pode o traballo que pode desenvolver unha compañía así como a Cheve, creo que sería así, ¿no? Donde poderíamos a mellor seguir producindo ou creando, pero ao mesmo tempo ir creando como un grupo de xente ou traballar con outro tipo de xente e traspasar moitas, non sei como definir, porque non son nin coñecimentos nin son experiencias, pero hai algo aí que creo que podemos transmitir ou compartir. Claro. Sí, compartir, exacto, maneiras de ver, tal, deixar un pouco ese legado, non? Entonces, sí, tamén sería un desexo, non? Que alguén continúe un pouco, non? Ou abordar un tipo de traballo, non? Que nunca podes facer, porque tes que pensar o teatro que faz ao final, e lucubremos o que queiramos, pero a realidade é que só facemos teatro para que podas xirar. Xirar, claro. Por calquera lado, absolutamente por calquera lado. E, home, isto, claro, eu polo menos vexo como unha limitación tan potente que polo menos aquí en Galicia non está permitindo que haxa unha maior diversidade, que traballemos con certas ambicións a calquera nivel, non só creativo, xestión de público, xestión de comunicación, do propio traballo. Entón, creo que unha das non só nosa, creo que unha das graves carencias do teatro en Galicia, por exemplo, é a imposibilidade de traballar vencellado un espazo de maneira estable polo menos durante un ano. O sea, que podes decir, este proxecto va a estar ali ou va a estar en 4 sitios, non? O sea, eu faría o contrario do que sempre intentou facer o CDG, non? Que tendo toda esa gran privilexio de poder traballar así, o que quere estar por todos lados, non? Eu cambiaríalle totalmente, o sea, daríalle o espazo que ocupa Chévere para que xiren por toda España e poder ter un teatro durante un ano para poder estar ali guardados na casiña e facer cousas que nunca pudemos facer. Un pouco máis estilo que fan en Madrid, non? Que, por exemplo, eu que adoito ir a ver teatro en Madrid, digo, claro, podo ir a ver isto porque están 2 anos, quizáis, nun mesmo teatro, sei que van a estar ali, entón, claro, é cómodo. Sí. Non é un sistema que funciona fora de España, funciona en moitos sitios. Sí, pero xa non só para representar, facer funcións e dar tal, sino tamén para facer outro tipo de proxectos, de procesos de traballo, etc. Crear novos públicos, que é a única maneira de facelos.
que non estes só un día, que polo menos estes 4 en cada lugar, ou 3, non? Se non o público Non É que non rota. dá tempo, rota, non dá claro. tempo, porque solamente van a ir os que van a ir sempre de primeiras, pero Exacto. non, Sí, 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 claro, sí. sí, é verdade, claro que sí. Bueno, naqueles inicios vosos, cales foron as maiores dificultades que lembrades? Que handicaps atopabades, como vos enfrontabades a eles? Eu, pola experiencia en Chévere, que é a que teño, o recordo que teño daquel momento, non nos enfrentábamos a dificultades. Non, porque realmente non hubo unha pretensión de dedicarse ao teatro, ni de montar unha compañía, iba entrando xentes, iban armando proxectos, e realmente había como un reto constante, no? Claro. De ir facendo cousas, pero un pouco sobre a marcha, e ir descubrindo, pois sí, cousas que funcionaban mal, ou contra as que tiñas que loitar ou tal, pero realmente non recordo nunca ter queremos chegar a aquele objetivo e é o que nos está impedindo, non? Sempre foi, tamén, bueno, derivamos moitas enerxías en cousas pois, que non eran simplemente a compañía, porque ao pouco de empezar ca compañía, pois, o que nos ocupou a cabeza e o corpo e as nosas forzas foi crear a NASA, a sala NASA, que nos parecía tamén un soño e de repente cumpriuse demasiado rápido. Entón, a mellor fomos unha compañía privilexiada porque sempre fomos andando e polos camiños que nos iban levando, que nos tomábamos, íbamos aproveitando o mellor que había e indo un pouco máis alá. E, bueno, pois, supoño que sí, que de alguma maneira é vivir un privilexio, ¿no? De poder ter traballado dese xeito, ¿no? Bueno, eu no meu caso empecé a traballar, bueno, presenteime algún casting, empecé a traballar no Centro Dramático Galego. E dai xurdiu acabouse aquel contrato e recordo que, unha actriz, Susana Dans, ofreceume, como non tiñamos traballo, montar unha compañía, non? E montamos unha sociedade limitada para montar unha compañía, facer un espectáculo e ter traballo, claro. Falamos dunha decisión super inconsciente, non? Porque o normal é se temos algo que facer, pois montemos a compañía, busquémolo traballo, vendámolo e tal, non? Aquelo foi moi inconsciente e afortunadamente conseguimos resolvelo rapidamente, non? Porque nin o espectáculo tivo moitas funcións, unha inconsciencia total e absoluta. Despois, a miña seguinte experiencia nunha compañía foi encontrarme con Chévere e eu, para min, pois, todo estaba en marcha, todo estaba feito. Para min, chegar a Chévere supuxo facer un teatro que me gustaba, sin todas aquelas preocupacións que tuvera anteriormente, e despois xa, cando entrei máis na estrutura da compañía e todo isto, foi sempre un lugar onde aquí é posible facer todo. O sea, o primeiro e prioritario é querer facer e ter ideas e leválas a cabo. E o resto, esa estructura de Chévere, sempre foi acompañando e tal. Evidentemente, o currazo moitísimo, de todo tipo de tal, pero bueno, aí está. E ata hoxe, pois, tanto no caso de Xesús como no meu, a nosa aposta sempre foi pola compañía. Nos non apostamos polas nosas carreiras, sino que é pola compañía, e desde a compañía é onde temos esa liberdade para facer unha película, un espectáculo ou escribir un libro. Ou poucas veces non facer nada. Ou poucas veces non facer nada, exacto. Vale, e para inconscientes como a nós, que... Sí. Somos aquí dúas inconscientes, a verdade. Sí, un pouco. Que consello se vos ocorre así para a xente que empeza con compañía? Como a nós. Como a nós. Un conselliño. A ver. Eu sou un desastre. No, o contexto é totalmente distinto. Agora mesmo estamos nun momento en que hai mogollón de compañías, non? O meu desexo sería que o sector escénico galego fose diferente. Que estuveramos falando de menos compañías e máis potentes no sentido de que tuveran capacidade de produción, de distribución, etc. Isto responde a que hai un querer facer teatro, unha xente que chega a esta do teatro porque quere, por desexo, non? E por compromiso ca idea, con esta arte, non? E tal.
Supoño que hai moitísimas barreiras, porque estamos nun funil, todas as compañías, as novas e as vellas, estamos todas por igual, e temos que pasar por un funil para que poder vender o noso traballo e acceder ao público e tal. Pero non sei, eu creo que hai que plantexarse. Unha boa idea pode ser tamén pensar o traballo desde outro lugar ou para outro lugar ou para outros clientes, sendo teatro, se cadra podo facer un proxecto que interese a outros clientes ou a outros públicos, ou non o sei, ou diversificar a maneira de concebir o traballo que quero facer, non? E non sei, despois marcarse obxectivos e a por eles, porque realmente, dicir, cando tes unha compañía, un proxecto teu, hai que traballar moito, isto sabémolo, e hai que, bueno, se tes o compromiso, hai que, onde encontras unha barreira, tens que buscar esquivala ou tumbala abaixo, non sei. E iso, para min, ao final, creo que ten un retorno, non? Sí, é satisfactorio cando consigues algo, incluso máis satisfactorio porque dixes, por favor, gracias. Porque me costou. Costoume, pero... Bueno, falando dos inicios tamén, antes dixechedes por aí caer a Sala NASA, e imos retomar un pouco. Como foi a Sala NASA? Porque, claro, foi todo un reducto cultural, non? Pois que tivo moito impacto. Como se viviron eses anos da Sala NASA? E como se viviu o peche tamén? Bueno, foron 20 anos, o sea que hai moitas vivencias aí. Sí. No, ao principio, bueno, creo que foi un soño compartido, bueno, un soño por chamalo de alguma maneira, non? Non era un soño porque foi algo que soubemos ver, identificar, ubicar, no? E dar todos os pasos. Non teño nin idea de como fixemos, pero sí que había como esa visión compartida por algunha xente. E, bueno, tiña tamén moito que ver, supoño que coa nosa senealoxía persoal, como rapaces e como xente que nos interesaba pois a cultura, non? E nos criámonos, pois, sobre todo no mundo sobre todo nas escenas musicais dos anos 80, e a nosa aspiración, como algo que non había moito en Galicia, era todo aquel mundo do underground, das casas ocupas, que nos coñecíamos de Barcelona, de Madrid, de Milán, de outras cidades europeas, e realmente era un pouco o noso referente. Tiñamos moi claro, non sei por qué, supoño que tamén tiña que ver con unha vena ou con algo latente que había aí de unha ideoloxía de algún tipo nacionalista, no sentido que tiñamos todos os que estábamos ali claro que todo o que nos íbamos a facer íbamoslo facer en Galicia, non? E non entraba en ningunha cabeza que fóramos individualmente ou como compañía a vivir ou a facer isto noutro lugar. Entón, a mellor, escoller o teu contexto é algo importante para que o teu proxecto sea máis sólido, e a mellor é unha das claves de que unha idea como a Sala NASA, que era absolutamente disparatada, e a quen lle contabas, pues era, pero estás tolo e tal, pero creo que foi a clave. Entón era ese rollo de que eu, desde que tiña 16 anos, se veía unha ruína industrial, eu son de Vigo e vivín algúns anos por aquí e vamos, isto era un paraíso. Ruínas industriais, vamos. Ainda estaban daquela funcionando, entón non eran ruínas, ¿no? Pero había algunhas, ¿no? E creo que chegamos a Santiago e unha serie de xente, pois ese imaginario, ¿no? De un espazo industrial abandonado, convertilo en un espazo cultural, que sexa noso, que aí non entre ninguén a nivel institucional, que sea libre, que fagamos o que nos pete, ¿no? Pois creo que ese motor era moi potente para leválo adiante. Identificamos unha nave en Santiago, máis ou menos céntrica, ao lado do campus, estaba abandonada, preguntando, pois fomos dando como con certas pistas que nos conducían, non foi a primeira que identificamos. E, bueno, todo se foi poñendo un pouco de cara, nos sentimos que as forzas, non o pensamos demasiado, creo que tamén é outra das claves, non? Metímonos ali, naquelo, empeñámonos, axudáronos a algunha parte das nosas familias, o noso traballo se canalizou ali, e de alguma maneira, bueno, fomos quen de abrir aquel espazo, e logo o funcionamento do espazo desbordounos, non? Porque non tiñamos na nosa previsión que aquelo fora a funcionar. Era como, veña, vamos a intentalo hasta onde cheguemos, e aquelo empezou a coller unha dinámica
propia que nos desbordou por todos lados e que, pues, cando nos demos conta xa pasaran 5 ou 6 anos. E bueno, e sí, foi un... o sea, non sabría como calificalo, pero ali pasaban tantas cousas cada día, cada semana, porque nós non tiñamos aquelo con ningún afán ou intención de convertirnos en programadores, Claro. nin en xestores culturais. Non, aquelo tiña unha motivación que era facer que pasen cousas. E entón, bueno, pues, a xente pasaba por ali e se nós podíamos dar soporte a que pasara algo que ti considerabas que debía de pasar, pois se poñía todo para que pasase, non? A veces pasaron cousas bonitas, outras non tan bonitas, hubo grandes fracasos, grandes triunfos, ou non tan grandes porque non era un sitio tan grande. E logo tamén esa idea de contaminar, misturar, no, desde o principio aquelo era un lugar que era para rock and roll, que era para teatro, que era para, bueno, para as ultranoites e ese cabaré, que eso sí que foi algo que estaba totalmente pensado, que queríamos que pasara, ¿no? Recuperar e actualizar e darlle unha visión e unha mirada propia ao que era o teatro de variedades, o cabaré, que nós nunca pudemos achegar a él desde Galicia, ainda que sí que existiron, ¿no? Pequenos espazos que se aproximaban a esa idea, e a ultranoite é o resultado de aquelo, é dicir, como podemos nos reinterpretar iso que nunca presenciamos, pero que coñecemos de... E, bueno, e tantas outras cousas, non? E, bueno, despois a NASA, pois, evidentemente, tanto tempo, pois, tivo moitos cambios, a orientación foi modificándose, acabamos tratando un pouco co objetivo de que aquelo funcionara como un teatro estable, fixéronse obras de millora para enfocarlo cara aí, o teatro foi gañando cada vez máis espazo, cada vez se lles deu máis soporte e máis espazo a propostas que eran, pois, máis experimentais ou que se dedicaban a explorar ou que asumían riscos que, por outro lado, e para nós foi unha, bueno, a nosa escola, ¿no? Realmente onde o pouco que poda saber de teatro aprendi na NASA vendo traballos de outra xente. Nese sentido foi interesante porque tamén nos conectou con moitos espazos similares do Estado, non? E bueno, e despois chegou a parte do peche, que sí, bueno, pois é unha cousa un tanto amarga, non? Por lo menos para min. Algún día destes que estábamos aquí en Ártica, pola mañán estábamos aí falando e de repente chega o home das cervezas, non? E dixemos, os dous recreamos aquel momento, non? Das mañás cando entraban a tal... bueno, pero nada, aquel peche pois, foi de unha cousa inesperada. A xente, por exemplo, das outras salas do Estado español non daban creto de que un espazo que funcionaba daquela maneira pechase. E foi realmente algo pois, duro, amargo e sentir así un sentimento de expulsión e de bueno, que tal. Moitos anos despois, aínda hai xente que di, algunha xente di, isto sería o que se programaría na NASA, non? Ou hai como voto de menos a NASA, ou tal. Entonces, bueno, pois isto é o que queda, eu creo que un sentimento de que aí se perdeu algo que xa trascendía o espacio, que pertencía á cidade, e iso perdeuse porque non houve unha responsabilidade política de, vamos, isto que supuxo esta historia aquí en Galicia, pois vámola tomar para que quede, non? Para a cidade e para Galicia incluso. Bueno, e agora volvestedes coas ultranoites, que, bueno, xa explicabas un pouquiño en que consiste o formato. E que significa para vos atoparvos de novo con ese formato e onde se poden ver as ultranoites agora? Porque eu teño gana de velas. O sea, nunca deixamos de facer ultranoites, non? Normalmente non. Desde o ano 93 ata agora, mantívose sempre... variando a frecuencia, claro. pero sí. Sí, adaptando a realidade ou ao contexto no que estábamos vivindo e traballando. Cando foi na NASA pasou por miles de épocas, empezou así como queremos experimentar o que é facer cabaré, ese xénero teatral feito con nocturnidade, alevosía, ¿no? E esa era un pouco a intención, empezou máis con unha, supoño que tiña así como un sabor moi gamberro ao principio, un pouco de, bueno, pues venga, a ver que se nos ocurre. Bueno, tamén desde o primeiro momento era algo que se fixo sempre en
non en colaboración, en complicidade, non? Con a xente que coñecíamos, o que pasaba por ali, que se animaba a facer algo. Xeracionalmente creo que outra noite para a nivel teatral, non? A xeración nosa, pois que xa ten de 50 para arriba, pois a outra noite supuso un lugar de encontro, non? E un lugar de coñecer a compañeiros e compañeiras, de ter polo menos a oportunidade de facer algunha cousa, de compartir un camerín, non? Ali detrás, unha certa locura. E logo co tempo, pois claro, foi variando, non? Chegou a convertirse pois, dentro da NASA nunha programación moi importante, porque era un atractor de público, un xerador de complicidade, de xerar público e fidelizar público. Chegou momentos en que se facían casi unha cada mes, non? Que visto desde agora, é posible, porque eran contidos distintos, sempre tivo... Entón, hai cousas que quedaron desa orixe, que cada vez costa máis mantelas, pero que é esencia da Ultranoite como eso. É un traballo enorme facer un espectáculo de máis de 2 horas e que a mellor faise para ese día e acabouse. Pero tamén é o sentimento de agasallo para o público. E o público recoñece-o porque é moi inteligente, non? Por eso funciona a nivel de público, porque a Ultranoite agora é un puro agasallo. Non é que lle fagamos a ninguén, é en si mesmo un agasallo que está aí e sería ridículo que non o colleras, non? E despois, unha vez que pechou a NASA, nos fomos para o Concello de Teo, fixemos ali como un proxecto de compañía residencia teatral, e a Ultranoite era como o buque insignia, non? E ali, pois, perdeu parte da periodicidade que tiña, non? Bueno, prolongouse no tempo, pero bueno, creo que facíamos casi sempre 2 Ultranoites polo menos cada ano. Logo, cando acabou o proxecto en Chévere, no Concello de Teo foi realmente complicado seguir facendo Ultranoites, pero empeñámonos, descubrimos un salón de baile en Noia, dunha asociación recreativa moi potente en Noia, puidemos facelo ali, estivemos durante varios anos facendo unha vez ao ano, pero facendo ali as Ultranoites. E agora, pois, bueno, tivemos deuse a circunstancia de que a Sala Capitol entrou aí xente que xa traballara na Sala NASA e que querían recuperar pois, certas cousas para a cidade que deixaran de suceder. E, bueno, pois, reenganchamos un pouco agora a idea e volver a facer Ultranoites, pero que vai ser difícil facer máis de unha ao ano, a mellor. Claro. Que ben, que guai. Sí, bueno, temos un sector teatral en Galiza que é dicir que avanzou moito e que ten moitos puntos positivos, non? Pero en sí tamén podemos ver que en certas cousas é un sector precarizado, en certos sentidos. Entón, que melloras coidades que poderíamos implementar no sistema teatral galego para que seguise avanzando cara adiante? Bueno, eu creo que hai que facer máis días de programación. O sea, hai tal oferta de espectáculos e tan poucos días de programación. Outra clave tamén está en que, claro, a maioría dos espazos de exhibición son espazos públicos. Entón, pois, se houbera máis espazos de exhibición privados, poderíamos cambiar tamén esta realidade, non? E non sei, e despois tamén toda a atención ao público, porque claro, aquí ao final parece que do público non se acorda ninguén, e aí está unha das grandes claves, non? De que o traballo sexa sostible e, bueno, que teña sentido e tal, con todo tipo de campañas e de apostas, non? Tamén, que as compañías poidamos apostar por, bueno, eu teño este espectáculo e vou no presentar aquí e eu tamén arrisco, non? O sea, é parte do que podo poñer. E bueno, despois tamén buscar cal é o lugar da miña proposta no panorama. Estamos todos facendo o mesmo? Quen ten un discurso ou que busca o seu lugar, non? Ou hai veces que, bueno, hai compañías que non o teñen, non? Que simplemente fan un teatro, se queres, máis comercial, o sea, que van comercial aquí, bueno, sí. Ou bueno, algunhas que fan algo máis propio, non? Que encontran unha liña de traballo, unha maneira de presentar, e entonces tamén isto para que en programa teatro é identificable, non? Pois mira, isto entraba aquí para cubrir este tipo de programación. Pero bueno, xa me gustaría ter as claves para acabar ca precariedade e tal, pero bueno, creo que unha das evidentes é eso.
o público quere vir ao teatro e non hai días abondos de programación. E logo tamén hai, digo, a nivel persoal, a veces funciona moito o deslumbramento por ser artista. E iso é a raíz da precariedade, porque só pasa cando un quere ser artista. Non? Por moita vocación que eu teña de bombeiros, se hai este cupo de bombeiros, eu diré, pues non entrei, pois vou a dedicarme. Pero non, aquí hai un empeño que pode durar toda a vida, en que queremos ser artistas, e ademais vivir de ser artistas. E a mellor, pois, oye, hai que pensar en que eso non é o... Eu digo claramente, non son artista, non me interesa en absoluto, e o que animaría a todo o mundo é que se desartistice. Eso non impide que podas facer teatro e que obteñas unha satisfacción inmensa e que podas vivir do traballo do teatro. Unha vez que desligues o teatro, o feito de facer teatro, do feito de ser artista, de facer arte. Creo que o problema do teatro é que é un instrumento, unha ferramenta, un soporte moi útil para conseguir miles de cousas na nosa sociedade, se non se canaliza a través da cultura e da arte. Aí hai espazo para moi pouca xente. E hai que ter conciencia diso. Logo, claro, a pouca xente que entre aí podería estar en millores condiciones, non tan precarizada. Creo que depender das subvencións é un gran erro e é agora mesmo o que impide que saíamos da precariedade. Porque cando un sector ou unha actividade depende exclusivamente das subvencións, a precariedade é innata, va totalmente unida. Se seguimos como sector defendendo só as subvencións, nós mesmos somos os responsables da nosa precariedade. No momento en que empecemos a romper esas paredes e empecemos a pensar que a subvención só é unha pequena parte e estemos dispostas a traballar por outro tipo de contexto e de soportes e de aventuras e de que a mellor non somos tan artistas, sino que temos que empezar a facer outras cousas, xa non falaríamos de precariedade, porque o lastre de ser artista lévanos a afogar no mar. Ser artista é duro. Pois nada, é fácil quitarse. Me voy a Xa ves. Vou quedar coa palabra Desartistizarse. Desartistizarse. Vai no diccionario agora. Creo que faríamos millor teatro. Pode ser, sí. Pois mira, sí. No? Isto estame dando voltas agora a min. Está aí o cerebro. Sí. É Bueno, importante. nada, voume centrar. Cal credes que pode ser o voso selo identificativo como compañía? O voso selo ou as características que máis vos definen? Sei Bueno, que as hai, defíname, se sí. tedes algo... Claro. Normalmente sempre era o chebre identificado con humor, non? Inda que temos moitos espectáculos que non pretenden facer rir nada máis lonxe desa intención inicial, despois acabamos dimos, hai escenas de partirse de risa, non? Pero non é para nada a intención, non? Sempre, pero temos unha tendencia a ir cara aí, sen dúbida. Pero eu creo que un discurso político, de compromiso, de tratar determinados temas, ¿no? O sea, poñelos aí sin responder preguntas, pero sí, facernos preguntas, aproveitar o teatro como ese lugar onde vámonos preguntar isto, non? Ou isto está contado así, que pasa se o contamos de outra maneira? Ou creo que aí é onde sí hai este discurso que se pode chegar a identificar como algo propio de Chévere, non? Eu diría inconformista tamén. Creo que a clave de chegar hasta aquí e a mellor seguir máis alá de cada proxecto que faz é reaprender outra vez todo e partir sempre de non temos nin idea de que é facer teatro, nin como vamos a resolver este proxecto e creo que ese inconformismo, pois ao final é o que nos sigue, digamos, a nos mantendo en actividade e, por sorte, pues, nos permitiu seguir encontrándonos con moito público e abrir pues, fronteiras que parecían pechadas e, ao mesmo tempo, pues, unha especie de ambición inconsciente no sentido de non ser
perder a conciencia dos teus propios límites, que sería unha maneira mellor de chamarlle ambición, aínda que nós non somos nada ambiciosos. Pero como non nos conformamos co que acabamos de facer, nin co que coñecemos, pois todo se mistura en ese, digamos, espellismo da ambición, que non é tal, pero que podería explicarse que é así. Pero creo que, bueno, unha das claves, non, tamén do que facemos. Iso explica que non teñades moito contacto con Macbeth, porque é ambición Claro, pura. a ambición pura e dura. Total. Pode ser que haxa como unha inteligencia por aí emocional que nos separa Nos dese interesa. tipo de historias. Vale, que aprendeche desde vos mesmos aí a nivel artista e a nivel personal das vosas pezas? E hai algunha que vos marcara máis e que vos marcara menos? Xa sei que tedes un mogollón de pezas, pero igual podedes escoller. Bueno, de todas aprendemos, porque en Claro. todas nos estamos metendo en algún tema ou que non coñecemos en profundidade ou tal. Eu sempre digo mesmo, Testosterona para min foi unha das pezas que máis, creo que nas que máis me transformou como persoa, non? E achegarme a este mundo e a cuestionarme a dualidade de xéneros e a tamén entender un pouco que significa ser feminista e tal, non? E a dicir, si, eu son feminista porque por isto e por isto, non? E tal. E toda a cuestión de xénero e entender como é a natureza humana, non? E cuestionarme o que é natural e non é natural. Bueno, foi unha práctica excelente e foi un espectáculo para min tamén de traballo a nivel actoral dos máis potentes, non? Pero, bueno, en xeral de todos, creo que saco... Todos me transformaron, todos me abriron a mente. Con Helen Keller, a Muller Maravilla, é outro exemplo, non? Nada, e co próximo que fagamos aí estará. O sea, que as Fillas Bravas tamén é un espectáculo que me conectou cun mundo, cunhas mulleres que coñecía pero non coñecía, non? Entón, bueno, en canto te posas caravellar un pouco e a profundizar en temas que en principio te dices, sí, eu tal, que se dá por feito, que entendes, que entendes perfectamente, que tes unha conexión con tal, pois descubres que non é así, non? Entón, bueno, todo iso é importante, calquera dos que fixemos. Que bueno. Sí, eu creo que ao final, polo menos para min, pero creo que tamén para nós, o teatro foi a maneira de enfrentarnos ao mundo, como nenos vulnerables, e creo que nos sentimos igual de vulnerables que cando empezábamos a facer teatro. E creo que eso é un motor, non? E entón, a usar o teatro como para enfrentarse ao mundo e para coñecer o mundo, non? Pois eso. E cada proxecto se plantexa como unha vía de explorar aquelas cousas que te chaman curiosidade, ou que te dan rabia, ou que te enfadan, non? E entón, sí, cada proxecto foi unha aventura, unha exploración, e o que nos fai é, non sei, creo que nos sirven para seguir sendo persoas, para poder seguindo tendo un pouco as ganas de facer teatro, para conectarnos, non? Coa xente. Eu, se non fixera teatro, seguramente estaría pechado aí nunha cova no monte, sin relación ca sociedade, entón, ao final é unha vía tamén de conexión, non? E entón, digo, é difícil, para min Testosterona foi un proxecto tamén moi importante, porque foi nun momento de debilidade absoluta da compañía, prácticamente desaparecera chévere, e, bueno, fixemos ese traballo, e, bueno, non sei, realmente con todos tes un nexo e unha conexión. Logo podes analizalos vistos desde agora, como trayectoria, e decir, bueno, este foi importante, non? Todos tiveron a súa importancia, non sei. Helen Keller, cando empezamos non imaginamos hasta onde íbamos a dar renda a todo este tema de conectarse con outras linguaxes, coa lingua de signos, con outras maneiras de comunicarse, con outros públicos, non? E dis, como é posible que tardáramos 30 anos, non? En ser tan conscientes de que había que facer iso. Bueno, pois, claro, non vale de nada flaselarse, pero a mellor vale de algo facer un espectáculo, aínda que sea tarde mal e arrastras, como acabamos de facer. E iso nos mete en unha vía que non se acaba aí, non? De repente, entón, bueno, iso é tamén a maneira, non? Cal é o momento así máis sublime que lembrades, pois non sei, relacionado co teatro, se en escena ou... Bueno, cando pechou a NASA, fixemos unha ultranoite na Praza da Quintana en Santiago de Compostela, ultranoite no País dos Ananos, era?
No, Era outra noite, sí, outra. ali contra as escaleiras. Bueno, naquela praza era xusto o momento no que acabábamos de pechar, non? Ou era naquela altura. Foi o ano seguinte, sí. E, Ou ese verano. naquela praza había 3.800 persoas para ver... Bueno, eso foi despois, cos ananos, sí. Sí, bueno, vale, Sí, foi uns anos entonces... despois, sí. Exacto, sí, pois aí foi, o sea, esa plaza da Quintana con todo aquel público de Chévere e da outra noite naquel lugar, naquela noite maravillosa, con aquel escenariño pequeno e tal, aquelo trascendía todo, ¿no? E entón, despois, aí, sí, o sea, eu creo que é dos momentos de aplauso que mira que a xente aplaude a Chévere, Mira que temos momentos na retina guardados de, ¿no? de ovacións e de tal, pero como aquel, creo que non houve ningún, por lo menos na miña memoria. No, aí tamén, claro, había aquel contexto de que facía pouco que saliran. Nos salimos como rápido de Santiago, eso foi uns anos despois, foi durante as festas do Apóstolo, que Santiago, pois, como calquera cidade, no? Como... E entón, despois dun trauma, en aquel momento, creo que esa función curou ese trauma, porque estábamos non pola porta de atrás na praza central de Santiago, sino nas festas do Apóstolo, nunha data importante, ali programados, cando seguíamos traballando e vivindo fora de Santiago, porque fóramos expulsados, ¿no? Estábamos en Teo, pero de repente nos programaron nas festas do Apóstolo, un día importante, e o público pues, respondeu en masa, ¿no? Entón, claro, tivo ese punto catárquico para nós, polo menos, e de curación, ¿no? Para min tamén é un momento importante de curación, de decir, vale, nos botastes, acabastes cun proxecto que nos levou toda a vida a chegar aí, nos insultastes, nos acusastes de todo, nos levastes á Audiencia Nacional, ¿no? O PP, o Partido Popular. E aquí estamos, rodeados dos nosos veciños, programados nas festas da nosa cidade. Bueno, sí, creo que se hubiera que escoller un, eu escollería ese tamén. Hubo moitos outros, non? Non sei, con Nevermore, non? Xa dentro dun teatro, É que hubo Nevermore, funcións madre que... mía, madre mía. Eu non estaba ali recibindo aquel aplauso, pero supoño que sería Nos estábamos moi emocionante. Nos estábamos de pé Eu ali. tamén. Nos estábamos aí cos pelos todos de punta. Nos que foi en Pontevedra onde vimos, Sí, nos fomos a Nevermore, Teatro Fundación en Pontevedra. Boa función. Sí, moi boa función. Sí, boa función. Sí, ademais, claro, entendo que bueno, na zona de Pontevedra e todo, claro, arraigou máis Nevermore por Sí, en Vila As zonas García, da ¿no? costa, claro. nas zonas de costa. Vila García foi unha función única. Sí, sí, sí. Agotar as entradas, nunca o fixéramos, un teatro inmenso. Claro ¿no? que Vila García cantas localidades ten? 700, 700 un ou techo unha de cousa algo, así. creo. Mima. E sí, pues tamén de repente dicir, hostia, porque claro, era Arousa. Foi a única función que fixemos en toda Arousa. Entón, claro. E o peor momento, o momento ese de, madre mía, a min que me trague a terra, que se abre aquí o abismo. Bueno, tivemos un espectáculo que foi un desastre. Bueno, un desastre, non sei se era tan... Ahora, visto desde hoxe, sin dúbida. pero tiñamos, era Radio Universo, e tiñamos unha xira os teatros alternativos de 15 bolos, como mínimo, máis, bueno, algunha por Galicia que caería. Estreamos, era tal, aquelo estaba inacabado, aquelo non tiña Tivemos unha ese momento que dirección, decías e describías. e decidimos Cancelalo. cancelalo e sacarlo e renunciar a todo o que estaba apalabrado e pechado, e despois a profesión castigounos por eso, quero dicir, aos programadores tardaron moito en volver programar a Chévere, E nós tamén en facer teatro. e nós tamén, o sea, foi un Estar 4 anos, baixón, por lo menos, sí. tranquilamente. Más ou menos 4 anos, sí. Pero tamén creo que estes momentos de aproveitar, o sea, estos lugares comuns que sempre se di, en vez de afundirte e caer no abismo, pues de repente aí abres unha oportunidade, ¿no? De deixar de facer teatro. Para nós foi un momento de clic, ¿no? E decir, no, podemos seguir facendo teatro ainda que non estemos nese circuito, ¿no? Sí, sí, claro. Seguía a NASA funcionando, seguimos currando moito na NASA, e de repente tamén cambiamos un pouco o enfoque da compañía. Que guai. Bueno, normalmente as compañías que veñen sempre lles preguntamos, porque sempre temos moita curiosidade, de como organizades os vosos procesos de traballo.
como xurden as vosas pezas, de onde parten? Como as levades a cabo? Bueno, son moitas preguntas. Organizámonos mal, normal. Ahora temos unha nova oportunidade e estamos facendo todo o posible para que quede ben organizado. Quero dicir, o que sempre nos queda falta de tempo nos procesos, sobre todo... Non é fácil organizarse ben porque sempre son distintos. Claro, sempre son distintos. Entón, o que aprendes dunha vez non che vale Claro, para... pero bueno, Qué esperemos putada, que tal. O tempo é unha das claves, non? E poder, pois eso, vou montar un espectáculo novo e dispoño de 2 anos, entre que empezamos a localizar o detonante ou aquelo vamos facer sobre localizar o tema sobre o que queremos, porque se expoñen varias ideas, non? E hai que chegar a acordo, que non sempre o hai. Despois, todo o traballo de documentación e investigación que fai principalmente Xesús sobre a materia en cuestión, que iso estamos falando dun ano, non continuado, pero bueno, de tal, non? Despois, o interesante é que todo o equipo poida incorporarse a esa fase do traballo e non sempre é factible, non? E despois temos tamén sempre esta cuestión, o sea, procuramos desde aí uns espectáculos facer un período de probas, de probar material, de compartir entre todas e imaginar en común, porque non hai unha liña de texto, non hai unha escenografía clara, non hai nada deso, non? Sí. E despois facer un período no medio e xa unha última fase para poñernos a ensaiar xa sobre algunhas ideas e tal. Pero agora, na próxima produción, ainda introducimos outra pausa artística nos ensaios no medio para ter este tempo de aínda recapacitar, o sea, necesitamos a Chever e falle falta probar, facer, repousar, algunha cabeza sobre todo, ¿no? E despois volver a retomar e outra vez repousar e xa unha tacada final. A ver se desta vez temos o proceso idóneo. Por buscar unha imaxe, ahora se me estaba ocurrindo a imaxe, nunca... Era como, si vos imaginades unha mudanza, pero unha mudanza destas potentes, en que tens que desmontar toda a túa casa, organizala para metela nun camión, ese para mí sería o máis parecido a un proceso de chévere. É unha tortura, Sempre se perde algo, sí. Sempre se perde algo. Odiosas todas as mudanzas. Estaríamos de acordo neso. No, Sí, pero bueno, totalmente de ten que acordo. ver con ese caos, non? Claro. Digo, partimos dese caos provocado e, claro, xestionar o caos non é nada fácil, non? Sobre todo se é un caos provocado, non? Entón, Claro, destes procesos, de que disfrutades máis e de que disfrutades menos? De compartilos co público, para min, por exemplo, cando convidamos ao público a vir ao ensaio, non? Para min é un dos momentos que me gustan por dúas cousas. Primeiro, porque os que estamos en escena temos un público e cambia moitas cousas. Cambia todo. Increíble cando levas días aí cos máis de sempre que e de repente entra alguén, ainda que sexa por casualidade, no ensayo xa hai unha tensión que non hai antes, non? E despois tamén polas opinións, non? Porque que ven aí, non? Entonces comprobar o que estamos querendo facer se chega como estábamos pensando ou non e tal. Para min é das partes e despois o que máis me gusta é cando hai que ir investigar, ir facer unha entrevista a alguén, cando tal, iso gústame. Si a min disfruto ou donde máis gozo así do traballo é cando todo é posible. É dicir, cando estamos provocando o caos. Que dis, non, ahora non me vou a someter á idea de que teño que convertir isto en un espectáculo que entre en un espazo de 8x6, no mellor dos casos. Entón, en ese momento en onde todo é posible, imaginar libre, da igual que eso teña coherencia ou non, pero hai ideas que te parecen maravillosas porque solo as pensaches unha vez e non as comprobaches nunca máis, nin as contrastaches con nada, no? E tamén ese proceso, bueno, de mentras falas con xente ou de repente descubres aí hai un camiño que non contaba absolutamente nada con él e de repente me entrego a esa idea, ¿no? Entón esas partes son moi, bueno, a min creo que nos dá moita enerxía, como diría Miguel, moita gasolina, ¿no? Que vamos recargando en eses momentos, gasolina necesaria porque logo
Cando se trata de organizar o caos, entramos no local de ensayo, aquelo é unha tortura, un sufrimento, e se non tiveramos todo iso acumulado de antes, a mí non chegábamos ao final. Bueno, pois temos un pequeno xogo para propoñervos, porque como tedes un montón de pezas, todas son moi diferentes, queríamos lanzarvos pois títulos que vos pois condensedes nunha frase, un concepto que vos suscita cada unha delas. Que vos parece? Vale, aí o fenómeno é el, pero bueno, eu intentarei, non? Pois, por exemplo, claro, a ver, as ultranoites todas son diferentes, pero bueno, o concepto en sí, como resumiríades? Risco, perrallada, sen rede. Perfecto. As fillas bravas. Non son tan bo para dar palabras. No, vamos, son cosas. Non sei, para mí as fillas bravas pois é como unha inmersión, non? Nun mundo duns personaxes que ao final se acaban confundindo coa realidade, non? Citizen? Bueno, a historia de Mancio Ortega coa que medramos. E tamén creo que aí foi unha escola de aprendizaxe, non? Tamén. De facer teatro, de probar, errar, probar, errar, probar, errar, porque é unha obra caracterizada polos erros, basicamente. Que guai. Eroski Paraíso. Non sei, nunca rin tanto na miña vida en escena. Rir de que o personaxe ría, non? Como recordo un traballo que non me facía gracia e tal. Sí, sí. Pero bueno, Eroski Paraíso, non sei, un éxito de chévere, un éxito de público, de conexión co público. O sea, creo que nunca chévere tuvo un éxito tan grande co público traballando coa cuarta parede. Que é dos poucos proxectos nos que traballamos con cuarta parede. Cada vez máis traballamos con cuarta parede. Pero aquel era... Víamos de outros que non que falaban ao público directamente. Sí, sí. Sí, aí tamén ten que ver con isto, non? O mesmo traballo, como había como un reto aí interno que era, non? De repente decían, estos fan teatro documental, o cine documental, non? No, claro, para facer cine documental hai que facelo con persoas reais, non con actores nin actrices, non? E hai certo tipo de teatro e certo tipo de cine que aposta, non? Por traballar con... E nos era, non, nos vamos a facelo ao revés. Vamos a intentar que actores e actrices profesionais pareza que son aficionados, que son reais. E conseguimos. Conseguimos. ¿Quién puso esa señora aí? La crítica de Madrid. Esa paisana. ¡Qué maravilla! Que mellor piropo, pois. Nevermore. Pois eso foi como unha débeda pendente, non, para mí. Que tiñamos con nos mesmos, ca nosa xeración e ca nosa propia trayectoria e co noso país e co noso planeta por todo o que está pasando, non? E entón, bueno, pues, tiñamos lo que facer tarde ou cedo e foi nese momento. Foi nese momento porque nos invitou o Centro Dramático Nacional e nos puso todos os medios para que o fixéramos. Senón nunca teríamos feito unha obra sobre o Prestige. Bueno, pero menos mal que afiche, porque que conseguiste de facela, porque foi moi guai. Vale, Curva España. Teatro, película... Bueno, unha cousa que está a exploración é como facer unha película en directo. Bueno, e xa por último, pois Helen Keller, que é a peza coa que estades agora xerando. Pois Helen Keller é, para min, sempre digo, unha alabazada gostosa. Non temos moita gana de vela, que vimos o domingo. Vimos o domingo aquí. Unha alabazada. O sea, o proceso, máis que o espectáculo, en meternos no proxecto foi pum. Precisamente, bueno, falabades antes, Helen Keller, claro, a nivel de accesibilidade, pois é unha obra pioneira, porque aquí en Galicia non, eu penso que ninguén está facendo o que estades empezando a facer vos. Sobre todo a mellor na maneira de
de asimilar ou De introducir traballar dentro coa da propia, accesibilidade, claro. que é como outra ferramenta de creación teatral, non? Sí, porque está xa na concepción, non é Claro. como que se poña por riba, pois que se sobretitule ou non, senón que xa está no propio xérmolo da obra. Nós temos así como curiosidade por ver como se está recibindo, tanto como recibe o público que ten diversidade funcional e como recibe o público que non ten diversidade funcional a peza en sí. O público recibe de maravilla e aquelas persoas que teñen discapacidade e veñen ao teatro, un dos comentarios cando hai un coloquio como a hoxe, que haberá un coloquio por función, a xente agradece moitísimo poder vir ao teatro e agradece o traballo de accesibilidade que ten a obra, non? Claro, nós non facemos un teatro que fale de discapacidade, o que queremos é facer o teatro de chévere e accesible, Claro. porque é o que nos toca, non? Porque Sí, hai sí, un sí. público que ten que vir ao teatro e o que nós non estábamos apartando de alguna maneira, non? Sí. Ata agora, entón, o público agradeceo moitísimo. O público maioritario de Chévere, que é ese público sen discapacidade, tamén o agradece porque de repente se ve no patio de butacas rodeado de persoas diversas. Claro. E que ademais, no caso da lingua de signos, que se están comunicando de outra maneira, que descoñecemos completamente, non? A lingua de signos como sociedade e que hasta se sinten un pouco parvas, non? Casi me sinto malino, medio aquela xente falando e tal, e eu non me entero de nada. Entonces, bueno, eso é moi positivo, porque a xente gustalle sentirse nun patio de butacas diverso, porque a sociedade así o é e tal, non? Quen non o recibe tamén? Pois son os programadores, non? É dicir, a lingua de signos é algo que, de momento, bota para atrás. Tamén, sí, o sea, nos en Galicia estamos nun momento en que Chévere consciente que cada vez traballamos menos, traballamos máis por fora, pero, quer dicir, tamén é un momento onde todo isto cambiará, porque as programacións van empezar a ter que programar espectáculos como Helen Keller a Muller Maravilla, bueno, e concebir a exhibición do teatro de outra maneira tamén, non? Entonces, bueno, eu, como moitas veces di a algunha persoa que coñecemos, próxima compañía, Chévere vai marcando un camiño, e realmente creo que é así, creo que con Helen a Muller Maravilla, un pouco na liña do que dicías, pois sí, Chévere vai marcando un camiño. Hoxe salía este titular desta mar, bueno, no Faro de Vigo, que digo, joder, menudo titular, pero realmente creo que ela percibiu uno así e estou de acordo con ela. Non vou dicir o contrario, creo que é así. Nos estamos de acordo. É que non hai nada parecido, en Galicia non se fai nada así. Pareceme un paso importante que dar. Sí, máis que haber a que dar. E aparte, Sí. como recursos, o que comentaba aquí Xesús, o que apuntaba, non? Que a diversidade de linguas, o sea, todo o que nos ofrece a accesibilidade, vai nos abrir a maneira de facer o teatro que facemos. Claro. E o teatro do futuro terá que ser un teatro accesible, o sea, vai ser un teatro accesible. E sempre hai un punto de conexión, non? Que non é... Digo, a nós tamén se nos percibe como estos que... Hubo unha persoa en un coloquio en Navarra, por aí, que nos dixere que vos parece que estades facendo, cumprindo todos os puntos da senda do 2030, non? Entón, eu dixen, pois mira, nunca nos dixeran iso, acepto, porque pode ser así, pero non o facemos porque teñamos a Senda 2030 e digamos, faltanos este tema, ¿no? Porque o tipo, naquel coloquio, me fixo un repaso e me dixo hasta os puntos que nos faltaban, que non me acordo xa que era. E dixen, non a temos, pues, somos persoas e na nosa vida se cruzan temas inevitablemente, ¿no? Sí. E en este unha das conexións foi, ¿no? Saber recoñecer as persoas sordas como que realmente teñen unha lingua minorizada, como nós temos co galego, non? E logo falando con Ángela, que está aí, que é sorda, que traballa en este espectáculo con nós, claro, ela sempre nos está dicindo nós non somos discapacitados, nós somos unha minoría lingüística. E isto é
Outra labazada. Outra... Isto, vamos, me parece a mellor palabra e calificativo para Helen Keller. É unha labazada a todos os niveis, para nós mesmos e para toda a xente que se cruza ca obra, non? Pero recoñecer e decatar, xa, é que é realmente así. E esa realmente foi a nosa conexión con todo o mundo sordo, desde unha experiencia persoal que nos permite entender moitas cousas, aproximarnos, empezar a parte... Bueno, creo que ti tamén, tamén somos neofalantes de galego. Sí, os dous. Mal que ven, ti moito mellor que a min, pero tivemos que reaprender cando xa éramos, eu tería 14, 15 anos, non? Eu empecé a falar galego con 18, 18, 19 anos. Eu así tamén, con máis tarde. Si eu, por exemplo, estou aprendendo a falar galego. Pois eso dache unha... o sea, danos unha potencialidade e unha potencia para enfrentarte a unha lingua nova e dicir, bueno, si a que uso habitualmente xa tiven que aprender, pois unha lingua de signos, pois tamén, dicir, non tes ese presuizo, non? E creo que iso tamén foi así algo, unha ventaxa para incorporala e para tratala con esa curiosidade de a ver que... E realmente unha vez que caes nesa pota, xa estás aí dentro para sempre, non? Incluso co tema dos cegos, que a mellor é un pouco máis lonxana de nós, porque non hai, digamos, esa minoría lingüística en común, ¿no? Esa experiencia de formar parte de una minoría lingüística, pero descubrir todas las posibilidades narrativas que nos da incorporar a audiodescripción na obra, ou de repente considerar ese proxecto de audiodescripción como un podcast que acompaña a obra simultaneamente e que aparte é útil para que outra xente tamén poda acceder ao espectáculo. Claro, de repente es que se abren como novas posibilidades, ferramentas que non tiñas nunca enriba da mesa para usar, non? E por non falar que moitas medidas de accesibilidade sensorial ou tal son útiles para outras persoas maiores, persoas que, bueno, que perderon algo de... que perderon algo de oído, sí. E, bueno, e outra cuestión que ten que ver, creo que a recepción desta obra. Esta obra non é unha... É o contrario dun Ultranoite, non? Un Ultranoite é para usar e tirar, pumba. E esta obra non vale para programar un día, porque os programadores buscan outro tipo de oferta, non buscan isto. Entón é unha labazada en ese sentido, se se entendera como tal, porque hai que buscar outras cousas para programar, aínda que sea un día. Porque cando estivemos un mes en Madrid, pues descubrimos que era unha sala pequena, pero estivo chea durante un mes. Vas a Barcelona, estás 15 días en Barcelona, está cheo o teatro en Barcelona, porque se corre a voz, porque un espectáculo que ten que encontrar os seus públicos, tal. E iso, claro, con este sistema de programación que temos aquí, non encaixa, porque non funciona e porque o que se busca non é isto, é todo o contrario. Entón, son todas estas... Pero sí comparto esta situación tan bonita de que estar dentro dun teatro, que non o ten moi comentado público, ¿no? E eu teño, vendo a obra desde o patio de butacas, pois tamén, que de repente percibo dentro do teatro unha sociedade que cando saio de teatro non é visible. E entón, de repente, o teatro se convirte nunha utopía real, ¿no? E é que a diversidade, contra o que diga Trump e o que traten de facer, é imbatible, pero non hai espazos sociais onde compartamos esa diversidade. E de repente, o teatro ten ese potencial, ¿no? De ser unha utopía social, e no caso de Helen Keller, o patio de butacas é unha utopía social, porque ali hai persoas diversas compartindo un espacio, compartindo un tempo, vendo unha obra de teatro e entendendo cada unha a súa maneira aquilo que se lles está contando. Que significa? É que temos público por Sí, aquí. temos público. Anda rondando xa algunha idea para algunha peza nova por aí? Ou... Sí, estamos. Ese proxecto ideal, non? Que vades... Xa temos data de estrea. Estrearemos en febreiro do 26. Iso dentro dun ano, non? Tal día como a hoxe dentro dun ano. Pois sí. Que ben. E nada, xa estamos aí. Estamos brincando. Outro símbolo, neste caso máis próximo, pero sí, aí estamos, non? Contalle, Sona.
Bueno, ata onde se poida ler. Claro, Onde claro, se poida claro. ler. Si, home, si casi traemos aquí o rollo para presentar e ao final sí, que Claro. a ver, o detonante, vou vos contar o detonante Veña, veña. que localizou Xesús e que nos pareceu estupendo. localizamos e deliberamos bastante para dar cos temas, Sí, Hai un sí. proceso deliberativo, é dicir, democracia pura e dura, a que non mola nada. Pouco hai desa, pouco. A veces non mola nada. Pues, si funciona, Se funciona, así. Pero bueno, o detonante, bueno, o título provisional é a derradeira leición do mestre, que este é o título dun cadro de Castelao. Entón, houve unha exposición que se celebrou aquí na Cidade da Cultura no ano 2018 chamada Castelao Maxistral, e entonces ese cadro que está en Bos Aires, no centro de Galicia, en Bos Aires, porque foi encargado uns empresarios ourensanos, polos emigrantes alá, pois veu expresamente para aquela exposición. Entonces hai un acto onde se recibe o cadro cunha serie de autoridades. Naquel momento o presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, e entonces pois el di unhas palabras. E este é o detonante do próximo espectáculo. Claro, Vos coñecedes o cadro? porque ese cadro, eu penso que é dun mestre republicano que foi... O que aparece, executado, o non? que aparece no cadro, queres dicir? Pero sí. Sí. Hai un home deitado na beira Sí, dun camiño. sí. Vale. Sí, E dous vale. nenos que están Sí. xunto a él, Sí, penso, pois, sí. como levando as mans a cara e tal. Sí. Pero de alguma maneira, a nivel simbólico, falase dese cadro como o Guernica galego. Entón tamén isto ten moito que ver. Por iso tamén preguntarvos se o coñeces, porque parte do que estamos facendo en este momento, e xa levamos algúns meses facendo, é contrastando ca xente daqui de Galicia, si coñecen Se o coñece cadro, o cadro, que sí. ven en ese cadro e algúns datos máis para realmente ver hasta onde os símbolos se crean artificiosamente ou teñen un pouso de realidade, non? E cando trouxeron o cadro aquí, claro, vos non, porque sodes novas, pero eu, para min, un mito da época da transición, para min, que era un rapaz, foi que chegara o Guernica a España, non? E o trouxeron o goberno socialista que acababa de tomar posesión con un avión, con todos os ministros montados, ¿no? E de repente, 40 anos despois, encontrámonos co mesmo proceso a un nivel moito máis pequeno e tal, feito aquí con un cadro galego, non? Como traen, non para traelo definitivamente, para mostrarlo nunha exposición, bueno, e entón, bueno, pois eso nos dá pé para traballar sobre como recordamos. E o que estamos traballando é como recordamos a nivel colectivo e como recordamos a nivel individual. Para traballar sobre como recordamos a nivel individual, estamos traballando con xente que sufriu un trauma que afectou a súa memoria. Son persoas con dano cerebral adquirido, que son pues, persoas que sufriu un ictus, un tumor cerebral, un accidente, porque para nós sería, digamos, que un golpe militar, un golpe de Estado, sería como un trauma colectivo. E entón, pues, nos achegamos a ese trauma colectivo do golpe militar do 36 a través dun cadro de Castelao que pintou exiliado en Buenos Aires, pouco antes de morrer, e ao mesmo tempo traballar a nivel individual como actúan as persoas que sufren ese trauma que lles afecta a memoria, que de maneira totalmente contraria, non? Elas necesitan exercitar a memoria constantemente, porque sin memoria non poden vivir en sociedade. E, sin embargo, a sociedade, sin memoria, considera que podemos... Entón, bueno, pues, estamos traballando por aí e xenerando dispositivos narrativos un pouco frikis, pero que tamén é a parte divertida, non? E para queremos recrear ese momento que chega o cadro a Galicia por primeira vez na historia e que o fai en un espazo público pero privado, no sentido de que é un acto ao que están invitadas exclusivamente as autoridades que representan a democracia en Galicia, non? Partidos con representación parlamentaria, representantes de institucións, culturais, políticas, e demais. Todas as autoridades están ali representándonos a nós como sociedade, non? E de repente, pues, de alguna maneira, hai alguén que está querendo que recordemos dunha maneira determinada, non? E o que vamos a explorar é iso, e como isto ten que ver con como recordamos, queremos montar unha escena. Este é un intento que reconstrúa ese momento a partir dos recordos de todas as persoas que
que estiveron presentes nese acto, que son 16 persoas. Ajá. E entón, Así que moita entrevista tedes aí. Moita, Sí. moita... e con autoridades que son inaccesibles Ata onde para o povo cheguemos. Xa, que xa, somos claro. nós. E entón, digo, é un xogo que nos lanzamos ás autoridades como povo que somos e é a ver que pasa, si eso funciona ou se é un desastre. O sea, que pode ser un desastre a obra absoluta. Seguro que no creo. Bueno, nada, pois temos que ir rematando. Sí, con sí, eu pregun- tamén, Sí, que teño sí, non? que- sí, Pois porque- nada, Sí. vamos ir... Unha última cousa, son preguntas curtas para respostas curtas. Pim, pum, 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 pum. Sí. Vamos, Veña. Cambiamos de... Sí? Veña, sí. Sí, veña. Un referente. De teatro. Da vida, tamén. O que queiras. Como vamos aí con pouco tempo, vamos aí dándolle. Mira, son un desastre para as preguntas curtas e sempre fago contestacións moi longas. Así que, así, ahora, bote pronto, diría, para mí o referente foron os payasos. Vale. Veña. Obra de cabeceira? Ah, para min? Sí. Oh, hostia, obra de cabeceira de teatro. Unha obra que me interesou e que me marcou bastante e tal, foi unha obra que non sei pronunciar o título. E que o vou decir así sin que ninguén Sí. se entere, que é Lipsic. Ok. Vale. Unha cita, un refrán, algo que resone moito contigo. Mira, vou non decir así porque é o que teño na cabeza e non teño memoria para citas nin para reproducir nada, pero Castelao, para explicar a situación particular que viviu Galicia despois do golpe militar, decía no resto de España, quitando Navarra, tiveron unha guerra onde hubo un enfrentamento entre dous bandos. Por eso, en España é posible a reconciliación, pero en Galicia só houve un bando que se dedicou a matar ao resto de persoas que non pensaban igual. A reconciliación en Galicia creo que non é posible. Un pequeno prazer. Andar. Unha superstición ou un medo? Supersticións non teño moitas, pero Non. ¿No? Vale, mellor. Mellor, sí. É un soño ou aspiración? pois es que son desastre para estas preguntas. Non sei, sempre teño como así unha ensoñación de verme un día nunha praia e que a única ocupación que teño é pintar, sin ter nin idea de pintar. Que ben, estupendo. Vale, vamos contigo, Patricia. Vale, un referente. Ah, son as mesmas preguntas que Sí, sí. Tío, ahora tes máis fácil. Un referente. Nada, miña nai, o meu entorno, a miña familia. Ok. Unha obra de cabeceira. Obra de cabeceira. Pode ser un cadro, unha obra de cabeceira. Unha canción. O podes Bueno. decir Macbeth e pasamos para No, os diarios Mira, de se Sir chegas a Alonso. decir antes, Os diarios de Sir Alonso. Ok. Unha cita que resoara contigo. Unha cita que Que resoara contigo. Un refrán, algo que sempre digas... Nunca digas nunca, por exemplo. bueno, nunca choveu que non escampara. Vale. Diría. Un pequeno prazer. Camiñar tamén polo monte. Sí. Unha superstición ou medo. Nada, non teño nada de eso. Un soño ou aspiración. Soño, pois non sei, facer contar a unha actividade que teña que ver co contacto ca natureza, ca terra, tal. Que guai. Moi ben, moi ben. Bueno, pois moitas grazas, moitas que grazas. nota sacamos. 8,5, no. un 10. Bueno, Estou xenerosa. moitas grazas polo voso tempo. Sí, gracias Foi a vos. un absoluto placer. Nada, rapidamente, ti, con que te vas quedar de todo isto? Eu que tomei moitos apuntes hoxe, sobre todo de teatralizarme. Sí, ves? Artistizarte. Sí, eu tamén teño que repasar o Sí. vídeo para... Sí, voume quedar con iso tamén. Se credes, podedes dicir as vosas redes para que a xente vos... Sí, pois a As tope. redes sabémolas. Bueno, Chebre Teatro. no, Grupo a nosa Chevere.eu. web é grupochevere.eu Sí. Sí, e tedes Instagram, verdad? Temos Instagram, Chevre. Teatro Chevere. Sí. Temos Facebook, temos Todo é Instagram Teatro e Chevere. xa está. Sí.
Sí, é fácil atoparvos. Estámonos quitando e migrando a outro lugar, pero ainda non sabemos a donde, a nivel virtual, me refiro. Non hai onde caer os mortos. Bueno, pois nada, pois nos, Sí. as nosas redes xa as sabedes, de aquí a que nos atopemos outra vez, decide moito Macbeth.